A Cala, a través das súas axudas, ten unha línea de promoción precisamente para que Ternera Galega e Agricultura Ecolóxica, a través do CRAIGA, poidan facer actos como que vimos de presentar hoxe na Feria de Alimentaria en Barcelona para que dar a coñecer ese produto con esa doble certificación. Ternera Gallega certifica que os animales están coas nais e toman o leite das súas nais todos 7 meses, e CRAIGA certifica que toda a alimentación e o bienestar de eses animales logo se fai seguindo o Reglamento Europeo de Agricultura Ecolóxica. Os consumidores no punto de venta van poder identificar esta nova gama de produtos, xa que van a ver unha etiqueta de color verde na que constan os logos da Unión Europea, porque somos denominación de calidad, e tamén constan os logos de Ternera Gallega e da Agricultura Ecolóxica. O produto ten como principal valor a credibilidade dos consellos reguladores máis importantes, co cual a garantía é doble, porque por un lado estaría o Consello Regulador de Ternera Galega e por outro lado, por suposto, estaría o Consello Regulador, co cual as garantías suman esas dúas certificacións cun control máis específico e cunha garantía para o consumidor final que, sin dúbida, resalta as súas características. Juntando a calidade que pode ter Ternera Suprema coa calidade que pode ter un produto ecolóxico, creo que é a fusión perfecta.